A delincuencia baixou na cidade de Pontevedra no que levamos de 2025 respecto do mesmo período do ano pasado. Así o asegurou hoxe o subdelegado do Goberno despois da celebración da Xunta Local de Seguridade. Segundo Abel Losada, o índice de delincuencia reduciuse en algo máis dun 6%. Que tal, saudos? O subdelegado asegurou que Pontevedra é unha cidade segura e acusou o Partido Popular de empregar argumentos que fomentan o odio ás persoas que viven na rúa. Ampliamos de contado despois dos titulares. O Grove mellorará o campo de fútbol de Lampans con fondos da Deputación de Pontevedra. O Concello recibirá 140.000 euros do segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas que van permitir o cambio da herba artificial destas instalacións. Por outra banda, en Cambados tamén se anunciou hoxe que o Concello vai recibir 100.000 euros, neste caso do plan máis provincia pro reasfaltado dun dos principais accesos ao porto de Tragove. A ruta do Viño Rías Baixas celebrou por todo alto a súa primavera de portas abertas. Dende a organización salientan a altísima demanda que tiveron todas as propostas que se incluíron na edición deste ano. Un total de 22 adegas da denominación de orixe Rías Baixas participaron nesta actividade. Rianxo acollerá a 9ª edición de Novico un cantar. A actividade, organizada polo Consello da Cultura Galega, vaise celebrar a comezos de xuño. Reunirá na vila uns 500 alumnos dos conservatorios de música e centros de ensino musical de toda Galicia. Cantarán diversas pezas en homenaxe a Castelao, coincidindo co 75 aniversario do seu pasamento. A Pobra acollerá este venres a estrea da curta Adeus Berta. Trátase dunha produción de Kraken Media dirixida por Fernando Tato e protagonizada por Ángela Andrada e a pobrense Gemma do Carmo. O acto terá lugar no Cine Elma a partir das 7:30 da tarde. E a zona bella de Pontevedra converterase nunha especie de rochódromo. Este vindeiro sábado celebrarase por primeira vez Ponte a Escalar, unha competición de escalada urbana pioneira en toda Galicia. Serán máis de 50 participantes que deberán escalar por edificios e estructuras emblemáticas da boa vila. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Antes de nada, a Policía Local de Ribeira denunciou tras un control preventivo realizado durante a fin de semana a un menor que circulaba en monopatín pola estrada que une Oleiros con Ribeira. Íase en chaleco reflector nin luces de sinalización. Tampouco levaba os elementos obrigatorios de protección. Pero non só iso, tamén deu positivo na proba de alcohol que lle realizaron. No mesmo operativo, os axentes tamén denunciaron a outros 3 condutores que circulaban cunha taxa de alcohol superior á mínima permitida, polo que todos eles foron denunciados por vía administrativa. A delincuencia baixou na cidade de Pontevedra no que levamos de 2025 respecto do mesmo período do ano pasado. Así o asegurou hoxe o subdelegado do Goberno despois da celebración da Xunta Local de Seguridade. Segundo Abel Losada, o índice de delincuencia reduciuse en algo máis dun 6%. Asegurou que Pontevedra é unha cidade segura e acusou o Partido Popular de empregar argumentos que fomentan o odio ás persoas que viven na rúa. Os delitos reducíronse en Pontevedra algo máis dun 6% no que levamos de 2025 respecto do ano anterior. Son datos que hoxe presentou o subdelegado do Goberno na Xunta Local de Seguridade que se celebrou no Concello. Escoitando e vendo as novas que se están producindo nos medios de comunicación sobre a situación da seguridade cidadá na cidade de Pontevedra e sobre todo a utilización absolutamente espúrea por parte do Partido Popular, do Grupo Municipal Popular, eu creo que convén dar números, porque sempre o dixen, os datos matan esos relatos malintencionados. Segundo Abel Losada, neste 2025 en Pontevedra non houbo roubos con violencia en vivendas, mentres que no 2024 foron 3. En canto aos roubos con violencia e intimidación fora das vivendas, pasouse de 16 o ano pasado a 6 no actual. Tamén se reduciron os roubos con forza, que pasaron
baixaron de 15 a 12 e os roubos con forza en establecementos, que baixaron dos 33 aos 11. Os furtos evolucionaron dos 52 rexistrados o pasado ano a 23 neste 2025. As subtraccións en vehículos de 27 a 15 e a subtracción de vehículos de 10 a 5. Por último, os furtos leves baixaron de 277 a 242. Esta é a radiografía. Eu entendo que o Partido Popular pode dar roldas de prensa sistemáticas, poden decir que estamos ao borde da insurrección. É un problema grave en cuanto que reflicten de aporofobia e o que reflicten, bueno, pois dunha sociedade estamental propia de outros tempos. Eu cheguei a ler na prensa que unha das propostas estrela para, digamos, acabar cos indixentes que poden pernoctar na rúa era baldear as rúas. Claro, eu creo que quen dice estas cousas, pois, bueno, tería que pensar un pouco. Pola súa banda, o alcalde amosouse satisfeito con estes datos e coincidiu co subdelegado ao sinalar que veñen refrendar que Pontevedra é unha cidade segura. Pontevedra é unha cidade segura, vale? E dentro dunha comunidade segura e dentro dun estado que tamén é seguro e somos das máis seguras, non? Por lo tanto, home, como se dice eso? Sobre actuar, non? Sobre este tipo de cuestións, efectivamente, cando lle afecta a unha persona, pois a xente se sinte afectada, pero non é, o sea, tenemos que facer estudios comparativos, tenemos que saber, oiga, somos nosotros máis ou menos que los demás, estámoslo facendo, eu creo que se está facendo ben, sempre se pode mellorar, pero se está facendo ben, non? Tamén coincidiron Losada e Fernández Lores a hora de sinalar a necesidade de trasladar a actual comisaría da Policía Nacional da Rúa Joaquín Costa. Segundo o subdelegado, a proposta que está sobre a mesa e o seu traslado ás instalacións da Casa do Mar en Mollabao, pero recoñeceu que as xestións avanzan despacio. E o próximo Campeonato do Mundo de Triatlón Multideporte que se celebrará en xuño en Pontevedra centrou tamén gran parte desa reunión da Xunta Local de Seguridade. Este dispositivo despregará, por exemplo, 39 ambulancias ou 30 médicos. A cita desenvolverase na cidade do 20 ao 29 de xuño, atraendo a milleiros de persoas. De aí a importancia da colaboración das diferentes forzas e corpos de seguridade do Estado. Pontevedra ten, bueno, un historial xa, non, de competicións de alto nivel e especialmente de triatlón, e queremos deixar o pabillón moi alto, e eu quero agradecer desde logo a implicación de todo o mundo, dos funcionarios municipais que están, xa non estamos falando da parte deportiva e organizativa da parte deportiva, que se incorporará tamén a este, hai un grupo de mando, un posto de mando, donde van a estar todos os responsables, desde a Policía Local, Policía Nacional, Guardia Civil, Brilá, organizacións e a organización deportiva, e tamén os responsables do operativo sanitario de todas as probas, non? O Grove mellorará o campo de fútbol de Lampáns con fondos da Deputación de Pontevedra. O Concello recibirá 140.000 euros do segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas que van permitir o cambio da herba artificial desas instalacións. Por outra banda, en Cambados tamén se anunciou hoxe que o Concello vai recibir 100.000 euros, neste caso do plan máis provincia, pro reasfaltado dun dos principais accesos ao porto de Tragove. O acondicionamento do campo de fútbol de Lampáns no Grove financiarase con fondos da Deputación de Pontevedra. Este venres aprobarase en Xunta de Goberno Provincial unha inxección económica de máis de 140.000 euros para este proxecto a través do segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas. Como ben sabedes, da Deputación de Pontevedra estamos facendo unha gran inversión en moitas áreas, pero sobre todo no tema deportivo. O ano pasado tiñamos un presuposto de 4 millóns e este ano pois, o trasladamos a 8 millóns de euros. Non? De feito, prácticamente o dobre do ano pasado, pois lle corresponde este ano ao Grove, pasando de uns 70 e tantos mil euros a 143.000 euros, como digo. Con esta actuación renovarase o céspede artificial destas instalacións. A obra non é moi complexa porque hai que levantar esta alfombra, porque o que está debaixo está en perfectas condicións, pode manter e soportar un césped, de aí que tamén que se reduce un pouco o investimento, senón estaríamos falando de 300.000 euros tranquilamente,
e o plazo de execución en que ahora, bueno, o proceso de licitación, como ben sabedes, sempre ten os seus inconvenientes e ten os seus retrasos, pero, bueno, confiamos en que este verán sexamos quen de poñerlle todo o céspede a Lampanse e de cara ao inicio da tempada que ven, pois podamos estrear todos un césped novo. Despois de dar conta desta actuación, o deputado provincial Marcos Guisasola desprazábase tamén a Cambados. Alí o Concello vai reasfaltar con fondos do Plan Mais Provincia da Deputación a estrada de Forniños, de 1 kilómetro de lonxitude, pero un dos principais accesos ao porto de Tragove. Como non podía ser de outra maneira, bueno, pues, o vamos a aprobar para que podan ejecutar esta obra. No? Unha obra que, polo que se ve, é bastante necesaria, está bastante deteriorada o camiño, e, bueno, como criterio do Concello, pues, van a implementar estes cartos para esta obra. Unha estrada moi transitada porque, ademais dos veciños e veciñas, de negocios locais como este restaurante, pois hai moito tráfico portuario, especialmente tráfico pesado que entra e sae do porto e, bueno, é unha obra que xa é un tempo que levábamos axendada no Concello, que xa tiñamos un proxecto redactado e agora decidimos solicitalo ao beiro do Plan Mais Provincia de Diputación. O alcalde Cambados, ademais, aproveitaba para poñer en valor este plan no que son os concellos os que deciden onde investir os fondos provinciais. O abeiro do Mais Provincia, en Cambados, tamén se vai levar a cabo a ampliación da rede de saneamento e abastecemento de auga a un cento de vivendas de Vilariño, Castrelo e Corbillón, cunha achega que rolda os 300.000 euros. E a Xunta publica no Diario Oficial de Galicia a convocatoria para os meses de xuño e de setembro dos actos expropiatorios para a mellora de accesibilidade e conectividade dun total de 62 paradas de autobús situadas nas estradas a C543, a C550 e a C305, seu paso polos municipios de Ribeira, A Pobra, Boiro, Rianxo, Noia, Portodosón, Outes e Muros. Os actos expropiatorios afectan a 29 predios necesarios cunha superficie de 360 metros cuadrados. Imos con outras cousas. A Casa Azul de Pontevedra volverá a coller unha nova edición da Escola de Saúde Pública. Os xoves que restan do mes de maio e os do mes de xuño acollerá diferentes charlas ofrecidas por asociacións e colectivos do eido sociosanitario. Abordaránse cuestións como os coidados ás persoas que coidan, a diabete e o deporte, os coidados dende unha perspectiva ecofeminista, a sexualidade, o coidado da pel ou as terapias complementarias para o tratamento da dor crónica. Todas as sesións son abertas ao público e de balde. Celebraránse os xoves a partir das 5 da tarde. Tratar de dar información, para tratar de dar asesoramento sobre as cuestións de saúde que nos preocupan a todas, pero tamén como unha reivindicación dunha banda do importante que ter un sistema sociosanitario público ben dimensionado, con recursos tanto económicos como persoais, e tamén para visibilizar ese traballo do terceiro sector, de asociacións de doentes, de asociacións de persoas con discapacidade. É un desenrolo de Pontesán. Pontesán quedábase pequeniño. Isto finaliza co título do ano pasado de Pontesán, que é Educando en Saúde. E logo da publicidade falamos da estrea este venres na Pobra da curta Adeus Berta. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Ruta do Viño Rías Baixas celebrou por todo alto a súa primavera de portas abertas. Dende a organización salientan a altísima demanda que tiveron todas as propostas que se incluíron na edición deste ano. Un total de 22 adegas da denominación de orixe participaron nesta actividade, ofrecendo visitas de balde ás súas instalacións. A iniciativa completouse cunha dúcia de actividades paralelas nas que o enoturismo foi da man do territorio, a paisaxe ou a gastronomía. A primavera de portas abertas na Ruta do Viño Rías Baixas volve deixarnos unha edición pro recordo. O conxunto de propostas arredor desta experiencia, na que están implicadas as 5 rutas do viño de Galicia, colgou o cartel de completo. Estamos, la verdad, muy emocionados por la cantidad de demanda, ¿no? Por los miles de llamadas y mensajes que hemos recibido durante las semanas previas de gente interesándose no solo por asistir a todas las actividades que organizan no solo los socios, sino la propia ruta, sino también por visitar por su propia cuenta las bodegas, ¿no? Que es un aspecto
moi importante del que llevamos trabajando ya varios años. Dende a Ruta do Viño Rías Baixas salientan o interese que esperta entre o público a posibilidade de descubrir as adegas a través destas xornadas de portas abertas, ben a través das visitas organizadas dende a propia ruta ou de forma individual. La verdad es que es una oportunidad fundamental para visitar gratuitamente las bodegas por su propia cuenta, ¿no? Y eso es un aspecto que llevamos trabajando y promocionando desde los últimos años mucho desde nuestra asociación, y la verdad es que notamos que cada vez hay más gente que, además de todas las actividades, decide ir por su propia cuenta, ¿no? Se crea esa ruta a la carta. Unha proposta cunha alta demanda pensada para un público amplo que busca unha experiencia total alrededor do viño de Rías Baixas. Yo creo que lo que quiere encontrar es una experiencia, ¿no? Una experiencia en torno a la elaboración de nuestros vinos, ¿no? Pasar una jornada única, divertida, en el que puedes aprender sobre nuestro territorio, sobre nuestro patrimonio vitivinícola, pero también pasarlo bien, ¿no? A través de ese proceso de elaboración. Pero esta primavera de portas abertas ofreceu ademais unha dúcia de actividades paralelas. Nelas, as adegas quixeron mesturar o enoturismo co territorio, a paisaxe ou a gastronomía. Cada año van mejorando, si cabe, si es posible, esas actividades especiales que lo que intentan es combinar, ¿no? El enoturismo con otros productos turísticos, ¿no? Con otras actividades que lo hacen, si cabe, todavía más rico, ¿no? Pues como habíamos hablado, ¿no? Pues actividades catas maridadas con productos típicos gallegos, actividades de senderismo que combinan deporte y enoturismo. Bueno, la idea es ofrecer actividades diferenciadas, novedosas. Nunha das visitas organizadas no marco destas xornadas de portas abertas participou o delegado da Xunta en Pontevedra. Agustín Reguera chegouse a unha das actividades que tivo lugar en Mar de Frades, unha das adegas implicadas. E hoxe os panadeiros da provincia de Pontevedra celebraron o seu patrón, o San Honorato. Escolleron a adega Gran Bazán de Vilanova para conmemorar esta xornada. Impulsado por a Proimpa, Asociación Provincial de Panadeiros e Pasteleiros, desenvolvéronse diferentes actividades divulgativas e de lecer, todas elas co pan como protagonista. Celebrouse unha conferencia sobre o presente e futuro do sector. Houbo tamén unha homenaxe a profesionais e empresas representativas da zona do Salnés e mesmo un espectáculo de maxia tamén vinculado co pan. Esta festa do San Honorato incluiu tamén un show cooking. Nesta actividade mesturáronse os produtos de panadería con conservas e viño albariño, unhas preparacións que despois puideron degustar os asistentes. El objetivo es hacer no solo algo lúdico, no solo se trata de hacer un banquete y reunirnos, sino una jornada del pan. De hecho, la jornada empieza, aparte con la visita a la bodega, ha seguido con un show cooking de demostración del Obradoiro de Emprego, que es Escuela Mar de Santiago, situada aquí cerquita de Gran Bazán, que forman gente de hostelería y han hecho show cooking relacionando el pan pues con el vino albariño y con otro producto muy típico de la zona del Salnés, de toda esta zona de costa, que son las conservas. Seguimos con outras novas. O Instituto Félix Muriel de Rianxo acollerá os días 6 e 7 de xuño unha nova edición do seminario sobre a memoria que xirará, neste caso, sobre os desastres da guerra. A actividade está organizada pola Nova Escola Galega en colaboración coa Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza e o propio Instituto, entre outros colectivos. O obxectivo deste seminario é posibilitarlle aos mozos un mellor coñecemento do pasado máis recente. Entre os asistentes a este seminario figura Fernanda Cedrón, neta de Luis Ríos, o Gardarríos, o famoso guerrilleiro antifranquista, ademais de familiares de outras persoas represaliadas. A inscripción no seminario será gratuita, aínda que compre apuntarse, xa que só se dispón de 50 prazas para poder participar. Pontevedra volve a apostar por encher de vida os seus parques forestais. O vindeiro venres arrancará unha nova edición do programa O Monte é Teu, unha proposta chea de actividades diferentes para gozar da natureza. Unha iniciativa xa máis que consolidada e que ano tras ano demostra o gran interese que amosa a cidadanía de Pontevedra polo coñecemento dos nosos montes. Dende o Concello seguimos apostando con forza por poñer en valor o uso e disfrute dos nosos parques forestais, espazos únicos que combinan natureza, lecer e identidade. Queremos que as familias, a mocedade, pero tamén a xente maior se achegue ao noso monte para coñecer cada un dos seus recunchos.
Este ano a programación incorpora 20 actividades pensadas para realizar en familia e para todas as idades. O fío conductor é o coñecemento da biodiversidade destes espazos forestais dende unha perspectiva lúdica. As actividades desenvolveránse dende este venres ata o 21 de xuño. Estarán repartidas entre os parques forestais da Fracha, a Tomba e o Pontillón do Castro. Serán un total de 450 prazas ás que se poderá acceder de xeito libre e de balde. Os interesados poderán escoller entre propostas que van dende as rutas interpretativas, a observación astronómica, os xogos tradicionais ou a observación directa de plantas e animais ata obradoiros artísticos e creativos e actividades deportivas como pádel surf. Os prazos de inscripción xa están abertos para as primeiras convocatorias. Poden realizarse na plataforma apuntate.pontevedra.gal. E a zona bella de Pontevedra converterase nunha especie de rochódromo. O 24 de maio, este vindeiro sábado, celebrarase por primeira vez Ponte a Escalar, unha competición de escalada urbana pioneira en toda Galicia. A cita, coa que o Club Aromón quere celebrar os seus 25 anos de vida, levará os escaladores a diferentes puntos da cidade. Serán máis de 50 participantes que deberán escalar por edificios e estructuras emblemáticas de espazos como Curros Enríquez, Mugartegui ou a Praza da Ferrería. A convocatoria xa é todo un éxito e están esgotadas todas as prazas para participar na cita a que asistirán membros de clubes de toda Galicia. Con 50 escaladoras e escaladores que se dividirán en 20 bloques. Cada bloque é unha zona de pasos, como que estamos vendo xusto detrás de nós, e teñen que facer 20 destes bloques. É unha escalada, non é unha escalada con corda, é unha escalada de boulder, é dicir, súbense poucos metros, sobre 3 metros, e temos de apoio unha colchoneta sempre e unha ou varias persoas que nos porten, é dicir, que nos axudan a que se hai algunha caída, etc., non pasa nada, é totalmente seguro. Que pretendemos con esta proba? Dinamizar a cidade e tamén sacar as escaladoras e os escaladores da súa zona de confort. O Concello da Pobrado Caramiñal abre o prazo de inscripción do programa Móvete, un campamento infantil que servirá para a conciliación familiar nas vacacións. Desenvolverase entre o 23 de xuño e o 5 de setembro. O campamento de conciliación desenvolverase no Colexio Salustiano Rei durante o período non lectivo do verán. Terá un horario de 9 a 2 da tarde, ofrecendo tamén a posibilidade de servicio de comedor e madruga. A Concellería de Igualdade oferta 150 plazas. A Concellería de Igualdade da Pobra do Caramiñal abrimos hoxe o prazo de inscripción para o obradoiro de conciliación de verán Móvete, que se vai a realizar nas instalacións do CEP Salustiano Reieiras durante as vacacións de verán dos nenos e nenas. Este é un servizo que poñemos en práctica con unha dobre finalidade, por unha banda, facilitar a conciliación da vida laboral, familiar e persoal das familias e, por outra, a ofrecer unha alternativa lúdica para todos os nenos e nenas durante as vacacións. Este obradoiro vai a ter un horario de 9 a 2, pero tamén vai a contar co servizo de madruga e comedor para as familias que así o precisen. O programa, que vai dirixido a nenas e nenos nados entre 2013 ata 2021, desenvolverase en 4 tramos que serán dende o 23 de xuño ao 5 de setembro. As prazas ofertadas son 150 e nesta ocasión establecese 4 períodos nos que as familias van poder facer a solicitud de inscripción. O primeiro período é o que corresponde ao período non lectivo de xuño e que vai dende o 23 ao 30 de xuño. O segundo período vai dende o 1 ao 31 de xullo. O terceiro vai dende o 1 ao 31 de agosto e, por último, o cuarto período vai dende o 1 ao 5 de setembro. Para o mes de xullo e o mes de agosto, o segundo e o terceiro período, o prezo é de 70 euros por cada un dos períodos e o prezo para os períodos non lectivos de xuño e de setembro será de 15 euros por cada período. Para máis información, pódese consultar a través de redes sociais ou a través de apobra.gal. A canteira musical de Pontevedra e dos seus arredores volverán ter unha cita na cidade. Xa está todo listo para a segunda edición do Incode Fest, que se vai celebrar os días 30 e 31 de maio na Alameda. Un evento de balde que mesturará música, inclusión e identidade local. Crear un lugar de encontro, de comunidade e da xente de Pontevedra, facendo cousas reais que teñen un impacto
na cidade e tamén incluindo a todos os ámbitos e eidos da sociedade. Pois un festival que aposta pola inclusión, temos propostas de inclusión e diversidade funcional, tamén proxectos artísticos que van participar. Eu creo que é importante resignificar ese sentido de festival como un encontro de comunidade. Tiñamos super claro que queríamos que tivese este carácter ecléctico, no que couberan todo tipo de propostas. Facemos unha clara aposta polo talento local, porque nos parece super importante impulsarlo dende dentro. Contaremos con Faul, contaremos con Gogue as hienas telepáticas, con Tom Archie, e despois contamos tamén con propostas así máis variadas e de fora, como pode ser a proposta de poesía escénica de cinta adhesiva, con Silvia Penide, Scanderani, que é unha banda de xente moi nova que o está reventando bastante, facendo unha fusión super interesante de rock e músicas do mundo, e a Mundo Prestigio. Así, proxectos e escolas de música locais compartirán escenario con agrupacións de Paredes de Coura, A Guarda ou Barro. Tamén estará o alumnado do Seminario de Jazz, 3 bandas do local de música da cidade e 7 de Xeración Sónica. Atopamos no cartel nomes como Faul e Mundo Prestigio, que compartirán escenario con propostas innovadoras como Tomarchi ou Cinta Adhesiva. Como antesala o Inco de Fest, o xoves, día 22 de maio, terá lugar no restaurante Na Santiña, en Lérez, a noite Boomer, con proxectos musicais dos máis adultos de diversas escolas de Pontevedra, como a Escola Gaia ou Estudo Bonobo. O día 29 tamén na Santiña farase un visionado da estrea en YouTube das Bonoboi Live Sessions 2025 do alumnado interpretando o álbum Demon Days de Gorillaz. Rianxo acollera o vindeiro 6 de xuño a 9ª edición de Novico un Cantar. A actividade organizada polo Consello da Cultura Galega vai reunir ese día na vila uns 500 alumnos dos conservatorios de música e centros de ensino musical de toda Galicia. Cantarán diversas pezas en homenaxe a Castelao, coincidindo co 75 aniversario do seu pasamento. O Salón de Plenos do Concello de Rianxo acollía esta mañá a presentación da 9ª edición de Novico un Cantar, a actividade que organiza o Consello da Cultura Galega, que terá este ano como eixo central a figura de Castelao, coincidindo co 75 aniversario do seu pasamento. A cita será o vindeiro 6 de xuño. Ese día, na vila reuniránse uns 500 alumnos dos conservatorios de música e centros de ensino musical de toda Galicia, que cantarán diversas pezas en homenaxe ao autor do Sempre en Galiza. Os que se sumarán este ano como novidade tamén os alumnos do Instituto Galego Santiago Apóstolo de Bos Aires. Actividade que é itinerante, que vai percorrendo Galicia de edición en edición. A primeira foi en Bonaval cantando a Rosalía de Castro, hoxe en Rianxo, non podía ser noutro lugar, en Rianxo e en Buenos Aires, cantando a Castelao, non? Esa é unha maneira máis do Consello da Cultura Galega de unirse ao ano Castelao. O concerto terá lugar na Praza Rafael Dieste ás 6 da tarde, baixo a dirección de Massimino Zumalave. Non só nos xuntamos para cantar, sino que porque estamos xuntos cantamos. Cando estamos xuntos, iso é unha forma de relación especial, é unha festa, unha convivencia especial, e digamos que as palabras non bastan, é necesario acudir á música para expresar eses vos sentimentos de felicidade por estar tantas persoas xuntas. A actividade conta ademais coa colaboración da Xunta de Galicia a través das Consellerías de Cultura e Educación. Felicitar, transmitir os parabéns aos centros educativos, ao profesorado e a toda a rapazada que vai participar nesta xornada. Como digo, son meses de traballo, meses de práctica, de adestramento para poder estar preparados de cara á xornada do día 6. Dende o Concello, que actuará ese día de anfitrión, agradeceron a elección de Rianxo. Poder contar con este fantástico concerto, que estou convencido que será unha experiencia inolvidable, se ademais o tempo nos agrada coa presencia do sol, pois será un concerto inolvidable. Entre as pezas do repertorio dese día figuran temas emblemáticos vinculados a Castelao e por extensión a Rianxo, como poden ser Lela, Bicos do Mar ou a Rianxeira, e aproveitarase tamén para estrear Daniel, unha peza con música composta polo músico local Xosé Luís do Pico Orxais, sobre un poema de Emilio Pita, colaborador de Castelao.
Xa están á venda as entradas para o concerto que a Orquestra Sinfónica de Galicia ofrecerá en Ribeira o 7 de xuño. Os interesados en asistir tan só deberán aboar un prezo simbólico de 3 euros, polos que gozarán dun repertorio de Mozart interpretado por máis de 50 músicos. A Orquestra Sinfónica de Galicia volverá a Ribeira despois da exitosa actuación do pasado ano coa que se inauguraba por todo alto o novo auditorio. O concerto será o 7 de xuño e cobrarase unha entrada simbólica de 3 euros. Esta vez será o día 7 de xuño ás 8 da tarde no novo auditorio municipal. Como sabedes, estamos de celebración porque vai a facer xa un ano que se inaugurou o auditorio, un ano que xa veu a Sinfónica aquí a Ribeira, é un ano que durante todo ese mes e sobre todo durante todo o verán o auditorio estivo ateigado de xente e moitas persoas, pois por sorte ou por desgraza, quedaron sen poder asistir a esta celebración. Pois ben, agora temos unha diferencia, que é que temos un sistema de vendas de entradas, tanto no Concello como de xeito digital. Todas e todos podedes asistir á Sinfónica porque podedes reservar previamente o sitio. A venda de entradas, como xa sabedes, dixémola xa varias veces, queremos facer cousas ao mellor que teñan un prezo maior, con empresas do local que queiran traer cousas a Ribeira, pero tamén dentro do Concello aportar outras celebracións, outros actos para que todo tipo de público poda acceder. Co cal, o prezo da entrada será un mero prezo simbólico, como vai a pasar hoxe no concerto de Mercedes Peón. Trátase de 3 euros, nin máis nin menos. Máis de 50 músicos pasarán polo escenario para ofrecer un repertorio de pezas de Mozart, baixo a batuta de Roberto González Monjas. A Sinfónica de Galiza normalmente toca nas grandes cidades e temos a sorte de que en Ribeira vamos a poder contar con un espectáculo, con un repertorio de Mozart de alto nivel, tamén para que as veciñas e veciños de Ribeira e de toda a comarca da Barbanza poidan vir a disfrutar dese espectáculo. Moi contentos de acoller a Sinfónica, esperamos que haxa un cheo absoluto como houbo o ano pasado. Ademais, este ano, como ben dicía a concelleira, non imos ter ningún tipo de problema coa entrada, xa que se vai a poder reservar de maneira anticipada por un prezo simbólico de 3 euros, tanto mercándoa online como dentro do Concello, e queremos que a xente de Ribeira teña unhas actividades culturais de primeiro nivel. A iniciativa Música a Flor de Pel do programa Fundación da Obra Social de Abanca recalou esta mañá no Centro de Educación Especial de Amicos, en Oleiros. 26 nenos participaron no concerto didáctico ofrecido por Xoan Curiel e Diana González. Levaron á escena unha proposta con cancións orixinais baseadas nas músicas do mundo, combinada con teatro, narración oral e clown, que fixo as delicias dun público do máis entregado. O programa ten por obxectivo mellorar a xestión das emocións, así como o desenvolvemento sensorial e perceptivo a través dos beneficios que ofrece a música. E a Pobra collerá este venres a estrea da curta Adeus Berta. Trátase dunha produción de Kraken Media dirixida por Fernando Tato e protagonizada por Ángela Andrade e a pobrense Gemma do Carmo. O acto terá lugar no Cine Elma a partir das 7:30 da tarde. O Cine Elma da Pobra vestirase de longo este venres para acoller a estrea da curta Adeus Berta. A cinta, producida por Kraken Media, está dirixida por Fernando Tato e conta entre o seu elenco coa pobrense Gemma do Carmo. Esta curta está un pouco ambientada na Pobra, parte dela, entonces por eso tamén vimos viable que pudésemos colaborar con eles, e ademais temos a dúas actrices, Ángela Andrada e Gemma do Carmo, que é daqui, é da Pobra do Caramiñal, co cal estamos encantados de colaborar, non? Adeus Berta aborda o reencontro de dúas irmás tras a morte da súa nai. Neste camiño, coa Pobra como telón de fondo, transitarán pola súa historia pasada ata reconciliarse coas súas orixes. É unha peli, é unha historia que isto xa se ven na curta, que ten como moitas capas, non? Está a capa da relación entre as dúas irmáns, a capa familiar, pero despois hai como temas que están como máis ocultos de alguna maneira. Ten moito que ver a reconciliación das personaxes co seu pasado e co seu orixen. Entón necesitábamos unha localización, non necesitábamos Pobra porque é completamente nuclear no que é a historia, non? A curta pretende ser a antesala dunha longa metraxe co guión de Ángela Andrada e Fernando Tato xa moi avanzado. Para nós é unha aposta moi importante porque ademais pretendemos que Adeus Berta sexa o inicio
o paso previo a unha película, que sería a primeira película que produciríamos en Kraken Media, que xa está moi encamiñada, é unha coproducción con Habano Producións, con Chelo Loureiro, é moi coñecida porque gana Goya tras Goya, ano tras ano en animación, e con Tornasol Media. Tras a súa presentación na Semana do Cine de Medina, a estrea oficial terá lugar na Pobra. Farase por todo alto, con fotocol e un coloquio tras a proxección. O remate servirase un cóctel para todos os asistentes coa animación musical dun DJ. A apertura de portas será a 7:30 da tarde e a entrada será de balde. Pois así rematamos, como sempre, xa saben, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí. Adeus.